Ben, o seguinte relatorio, co título A materialidade do patrimonio industrial ferroviario na Bisbarra de Laza, corre a cargo de Nieves Amado Rolán. Nieves Amado é arqueóloga profesional, dende máis de 30 anos, despois de estudar na USC, Xeografía e Historia, realizar un posgrado, estivo vencellada a diversos museos e institucións, aforrolle esa listaxe exhaustiva porque é un currículum realmente moi amplo e impresionante, por exemplo, o Museo das Peregrinacións, o antigo Laboratorio de Arqueoloxía e Formas Culturais, hoxe INCIPIT. Ten un achegamento ao tema dende unha óptica, diríamos, case pluridisciplinar, pero unha mostra tamén de como a arqueoloxía xa non só se ocupa, digamos, do pasado remoto dos homínidos ou do paleolítico, senón que se pode ocupar con grandes froitos precisamente do patrimonio industrial, do patrimonio recente ou de outras épocas. Tamén traballou nos eidos de documentación histórica e autora tamén de varios libros, artigos sobre a materia, e nos últimos anos colabora igualmente en varios proxectos culturais desenvolvidos precisamente na Bisbarra de Monterrey. Por tanto, en Ourense seguimos. Cando queiras, Nieves. Grazas. Bueno, bons días. O meu achegamento do ferrocarril ven por un lado ven por a miña parte profesional, porque todo o que patrimonio, arqueoloxía e cualquier tipo de arqueoloxía me interesa, pero tamén é unha achega personal porque eu son natural de Laza, ainda que non vivín ali sempre, pero ahora mismo sí que veño dali, porque pasei ali a pandemia. E teño que decir que aquí díxose varias veces, varias circunstancias, uns que podían vir en tren, outros que non tiñan tren. A circunstancia miña, ou desta zona, desta Bisbarra, é distinta, porque temos, por exemplo, desde Laza, que é a capitalidade municipal, temos unha estación a 9 kilómetros, pero está pechada e non para ningún tren. No seu momento paraban os trens de cercanías, que lle chamaban, que iban á Pobra de Sanabria, pero desde fai xa bastantes anos pois non para ningún tren. Entonces, bueno, pois temos a paisaxe bastante estragada, non só por as obras do ferrocarril de conexión ca meseta do século pasado, sino ahora mesmo cas do AVE, que hai bastante estrago e, bueno, pois non temos nin acceso, pois eso, a coller un tren como tiñan os da xeración, ou da miña xeración, cando empezamos a estudiar fora. Eu vivía no Val, pero esta xente, a estación de Laza, Cerdedelo, está en plena montaña, non? Entón, os povos da montaña de Laza, que é o macizo central ourensán, a Serra de Queixa e toda esta zona, a opción que tiña a xente para poder ir a estudiar a Ourense ou a Santiago ou a donde foran era o tren. E sacou a moita xente de ali, de poder ter unha vida mellor ou de estudiar gracias á estación esta na que paraban estes trenes de cercanías que digo que ahora mesmo xa non paran. Entón, bueno, a miña primeira foto é unha foto da estación de Laza Cerdedelo, que se chama, o día da súa inauguración, é dicir, o 7 de xullo de 1957. Era unha estación que estaba moi ben. De feito, non sei se vedes aquí ao fondo, hai un montón de xente, non sei se se aprecia ben, pero hai un montón de xente que están esperando a pasada do tren inaugural no que viaxaba Franco, non? E que, bueno, simplemente non paraba en todas as estacións, o sea, pasou por aquí e saludou a xente, non sei como foi a cousa, pero non parou, nesta estación, por exemplo, non parou o tren. Aquí hai unha serie de casas que ahora mesmo están á venda para que nas queira comprar, que son estupendas, por certo, que quizás Cequeixas ten mellor conservadas que a propia estación. Eu na estación estuve o que é o edificio da estación, estuve fai uns días nada máis,
e está, primeiro, pechada e, segundo, totalmente vandalizada, non? É dicir, non ten portas, non ten ventanas, o sea, e sabedes que este tipo de edificios da construción do ferrocarril eran uns moi bons edificios feitos por un moi bo arquitecto, ou arquitectos, vamos, son todos parecidos, é dicir, que a arquitectura é boísima e, de feito, vese na propia distribución da casa e eso, pero, bueno, pues, claro, ao estar non pechada, é dicir, aí está vandalizada, sinceramente, non ten ninguna porta nin ninguna ventana, pero sí que se ve a calidade nos materiais, na distribución do edificio e, bueno, das paredes e todo eso. É unha pena, eso sí que se pode falar, se queredes, no debate ou tal, que vai a pasar con estes edificios, non? Que son tan bons, aparte que isto está nun paraxe increíble, non? Por exemplo, este edificio enorme que ten unha arcada por debaixo está a venda nun destas webs que hai de vendas de casa por 40.000 euros, creo, 45, me parece que... Bueno, vou a seguir. O sea, o obxecto da miña presentación hoxe é ensinarvos como unha zona moi pouco coñecida, excepto por aquí, por o colega Alberto Blanco, que falará despois tamén e tal, pero é moi pouco coñecida. Bueno, Paco Boluda tamén a coñece, creo que bastante. Pero, bueno, fora de Ourense é pouco coñecida esta zona e menos a materialidade que deixou a construción do tren por aquí. E eu quero ensinarvos como é unha das zonas de máis difícil construción do ferrocarril Zamora-Coruña. Fálase da dificultade da construción, da dificilísima construción do ferrocarril, pero eu creo que esta zona que se leva, unha zona moi pequena, por certo, en kilómetros, pero vou vos explicar por que a súa construción foi dificilísima. Aquí vedes un trazado do ferrocarril do século pasado, e outro do AVE. O do AVE é o que é máis lineal, digamos, e o outro é o que ten máis curvas. Entón, bueno, pois eso, eu quería centrarme entre a estación de Cerdedelo, de Laza Cerdedelo, que é a foto que puxen antes, e a estación de Prado, que tamén é de Laza, é a alberguería Prado, pero tamén colle o concello de Vilar de Barrio, non? E entre estas dúas estacións, que non son moitos kilómetros, está a zona de Toro, un pobo que se chama Toro, e Correchouso. Aquí vedes como hai, na orografía, hai un gran corte no terreo, que este canón que hai aquí, que é o canón do río Cabras, e que o ferrocarril pasa ao lado. É dicir, e ademais este canón atravesa prácticamente todo o concello de Laza e corta, é un canón espectacular, como veremos nas próximas fotografías, pero é unha dificultade engadida á construción do ferrocarril. Entón, bueno, aquí o que puxen é que dentro de unha fermosísima paisaxe de montaña, os pobos e serras de Castrelo do Val, porque hai, antes da estación de Cerdedelo está a estación de Campo Becerros, que tamén lle chega, esa dificultade, pero, bueno, que eu coñezo menos porque me centrei máis na zona de Laza. Bueno, e os pobos de Cerdedelo, Toro e Correchouso no concello de Laza teñen en común a dubidosa honra de seren os máis estragados por unha grande obra civil, como foi a construción do ferrocarril Zamora a Coruña pola compañía ferroviaria de Mezó. Bueno, isto supoño que xa todos os especialistas que estades aquí, supoño que xa sabedes, que coñecedes estes datos, non? Na primeira metade do século XX. E, ademais, pola recente construción da liña de alta velocidade, que é o AVE, non? O tramo que vos decía, Cerdedelo, Toro, Correchouso, localízase no concello de Laza, na aba suroeste do macizo central ourensán, Serra de Queixa, a máis ou menos 1000 metros de altitude, con moitísimas nacentes, hai moitísima auga, hai moitísima multitude de nacentes e regatos encaixados que recolle este río Cabras, que é afluente do Támega. E que, como vos decía, conforma un fermoso e moi abrupto canón. Bueno,
todas as fotografías que poño, porque, pois claro, é unha comunicación gráfica, lóxicamente, porque se trata da descripción do propio territorio, son da zona en cuestión, é dicir, son da construción dos túneles entre Cerdedelo e Prado, sobre todo, entre os povos, para que vos vayan sonando, de Toro e Correchouso, que son todo túneles, non? Entón, bueno, aquí poño unhos datos xerais, que te supoño que tamén moitos xa coñeceredes. Malia existiren outros proxectos que levaban a vía férrea polo fondo do Val de Monterrey, e aquí vai a falar Alberto Blanco Casal, o meu compañeiro que falará despois, moi interesante, porque se contrapón a que é a propia materialidade do ferrocarril de agora. Bueno, pois eso, como decíamos, malia outros proxectos, o goberno aprobou o trazado da montaña, comenzando as obras en 1927, aprazadas durante a Guerra Civil e inauguradas por Franco en 1957. Dice que foi unha obra faraónica máis custosa e complexa técnicamente de Europa naqueles tempos. Pois eso, uns datos estadísticos, 30 anos de obras, 1926-1957, 15.000 operarios, 14 viaductos, 182 túneles, 692.000 metros cúbicos de formigón, e 19, xa non sei, son 20 millóns de metros cúbicos de terra removida. E todo eso con medios moi precarios e unha alta sinistralidade laboral. Aquí vedes esta foto que é impresionante do traballo do interior dun destes túneles nesta zona. Bueno, como vos decía, porque a materialidade da construción do ferrocarril na Bisbarra de Laza é singular e diferente a outros tramos. Bueno, en primeiro lugar, como vos decía, a orografía. Son as abas do macizo central, que xa é bastante alto de por sí, pero, ademais deso, está cortado por este canón que vos digo, é dicir, que non hai conexión entre o que é o macizo central e as terras baixas do Val do Támega, precisamente por este canón. Bueno, e despois a xeoloxía tamén, é dicir, estes montes do macizo central son os montes da época terciaria que están constituídos por rochas de esquisto e pizarra, é dicir, aquí non hai granito. E, como vedes aquí abaixo, no que é a constitución de moitos deles, é terra, é dicir, terra aurífera, por certo, pero é terra. E, conxugado con todo eso, hai multitude de nacentes de auga porque son as cabeceiras de moitos ríos, o sea, son as cabeceiras do Támega, cerca está a cabeceira do Limia e cerca está tamén a cabeceira do río Arnoia. Entón, si conxugamos todo eso, a verdade é que penso que non foi unha boa idea que o ferrocarril pasase por aquí. Primeiro porque é unha zona demográficamente non deserta, pero estáse convertindo en un deserto. E segundo, a dificultad técnica que tivo. E para completar a dificultad de construir o ferrocarril por o macizo central, estaban os accesos. Non había accesos cando se empezou a construir o ferrocarril. Os únicos accesos que había, xa vedes o tremendo canón, xa vedes o tremendo que é, este é o pobo de Toro, e cando se empezou a construir o ferrocarril, os únicos accesos que existían entre o que son as terras do Val, a zona baixa e a zona alta da montaña, eran camiños carreteiros, é dicir, camiños de servicio de carros e caballerías e nada máis. Non había estrada. É dicir, a estrada que se construíu a estación de Laza-Cerdedelo foi nos anos, despois de inaugurada a estación de ferrocarril, cerca dos anos 60 ou por aí. Entón, entre o corte orográfico do terreo e que non había accesos, pois a solución que se deu, vouna contar un pouco, a solución que se deu para construir o ferrocarril, vouna contar, pero quedaron unhas pegadas, desa construción quedaron unhas pegadas moi interesantes na zona. Bueno, outra vista do canón da Armada, que é unha preciosidade, por certo, o que nun momento foi dificilísimo, agora ten grandes virtudes para convertirse noutra cousa. A vista do canón da Armada desde o pobo de Corrochouso co pobo de Toro colgado ali arriba.
E, bueno, aquí poño unha foto de unha casa que é en Correchouso, porque esta é a única casa que queda que foi a pensión dos carrilanos. Sabedes que os carrilanos, bueno, foi o nome que se lle deu na bisbarra aos traballadores da vía, porque eran os que tendían os carrís, non? De feito, o documental que veremos pola tarde de Rafa Cid, pois chamase Carrilanos, non? Porque tamén se basa nesa zona, non? Pois eso, había labregos xornaleiros dos povos da contorna que traballaban ali, canteiros pontevedreses, mineiros asturianos e obreiros de outras partes da península e presos políticos tamén. Estaban organizados en sindicatos e, bueno, según Lin, era a CNT a de maior implantación no tramo Pobra de Sanabria, Vilar de Barrio e seguido da UGT. Pois unha longa historia de 3 décadas durísimas, de complexidades técnicas, medios precarios, explotación laboral, condicións paupérrimas de aloxamento en barracóns, porque esta era unha pensión, digamos, casi de luxo, era unha casa tradicional galega, pero que constituía, digamos, o centro administrativo da pensión dos carrilanos que viñan de fora, é dicir, dos pontevedreses e de outras partes da península, porque logo o que si tiñan son barracóns onde dormían os demais, non? Esta pensión estaba levada por xente dali da zona, dos povos da zona, e máis abaixo había outros barracós. E despois a xente dos povos de toda a comarca de Monterrey iban andando todos os días a traballar a vía, o sea, non paraban en pensión, senón que iban camiñando todos os días, non? Bueno, pois eso, o que decía, de condicións paupérrimas de aloxamento en barracóns, enfermidades mortais como a silicose, que se recoñeceu moito despois, que era polo po aspirado dentro dos túneles, represalias e escravismo político por parte da ditadura, e eso, e moita conflictividade social. E para os povos da contorna, tamén hai que dicilo, pois foi unha inxección económica para a depauperada economía dos povos, non? Bueno, aquí poño un exemplo de un dos accidentes que houbo nestes túneles do tramo que estamos falando, ao estallar un bidón de carburo, é dicir, os traballadores acudían a traballar aos túneles, porque xa digo que eran casi todo túneles, con candiles de carburo, non? Era co que se alumeaban, non? E, aparte, non sei se tiñan carburo para outras actividades que descoñezo de dentro do túnel, pero vamos, que o traballo aquí, como veremos agora un poquinho máis adiante, era sobre todo dentro dos túneles. É dicir, a construción do ferrocarril nesta zona foi túnel-terraplén, alternándose, pero non hai ningún viaducto, ningún. Pero o terraplén eran terraplenes moi pequenos que sacaban, o sea, a terra que sacaban do túnel iban ao terraplén porque eran para cubrir simplemente regatos de montaña moi estreitos, non? Entón, os túneles son enormes e os terrapléns pequeniños. Esta é outra das fotos, sabedes, as condicións desa zona. Na boca do túnel 3, bueno, que ao lado de Correchouso, e ao lado das bocas de túnel é onde tiñan algúns servicios, non? Según da foto, o edificio de compresores, pero, bueno, sacaban o arrastre de vagonetas, sabedes que o sacaban con cabalos, e que, bueno, as condicións malísimas. De feito, xa digo, moita xente enfermou, moita xente morreu de silicose e tardou moito en recoñecerse esa enfermidade como unha enfermidade laboral para as viudas que quedaron. Pois, bueno, a construción, toda a terra tivo que ser furada polo sistema de túnel terraplén, como os explicaba, sin viaductos, pero hai un deles que é o famoso número 62, chamado túnel do Corno, de 2,5 km de longitude e construído xusto por debaixo da aldea de Toro. Este foi o máis problemático. Non é o máis grande desta vera, porque os túneles da Canda e do Padornelo son máis longos, pero non tiñan a dificultade dos accesos que había aquí, nin a orografía, é dicir, toda a conxunción esta de elementos que vos contei, de orografía, accesos e todo eso,
Este foi a máxima, porque no Padornelo, pois, aparte de que ali creo que hai máis granito e tal, pero, bueno, os accesos non son os mesmos, non ten nada que ver. Entonces, falamos do túnel do Corno, famoso, de 2,5 tal, construído por baixo da aldea de Toro, foi o máis problemático. Non se pudo perforar para facer unha vía doble, debido ás dificultades, ás difíciles condicións xeolóxicas e aos abundantes mananciais que rompían continuamente e facían imposible o fraguado do formigón na contención e no revestimento, convertendo a infraestrutura en moi inestable. Tanto formigón inxectaron no túnel e nas fendas da montaña que tiveron que pedir reforzos de material a Polonia. E unha parte moi importante dela acabou no leito do río Cabras, que é o que conforma este canón afluente do Támega, que pertenece á cunca hidrográfica do Douro. Parece ser que toda a montaña pola que pasa o ferrocarril, sobre todo neste túnel, no túnel famoso do Corno, está completamente inxectada de formigón e iso que foi, moita dela foi ao río. Tuveron que construir, hai algunhas zonas onde tuveron que construir unha doble bóveda que tú agora vas ali e ves como 2 túneles, pero un deles non funciona, é dicir, non ten carrís, só funciona outro, e isto era para suxeitar a montaña, porque se lles viña abaixo. E despois tamén fixeron isto que se chama a ventana do Corno, que accede ao interior do túnel para poder levar por aquí os materiais de construcción. Bueno, aquí neste recorte de prensa, sabedes, creo que poñía eso, tras intensos trabajos se ha vencido el problema de las aguas corrosivas del túnel de Corno. É dicir, foi increíble a construcción. Entre outras cousas, deixou sin auga corriente, sin auga corriente, non tiñan auga corriente no pobo de Toro, pero tiñan fontes ou mananciais, o que fora, e deixounos sin auga. E, bueno, das instalacións que son interesantes, das instalacións que se puderon montar, basándome nas fotos do Novo Americano de 1956, este é o pobo de Toro, e aquí ao lado montou MZO a oficina, que lle chamabanlle oficina, non? Xusto ao lado e ao borde do precipicio, porque todo isto é sempre un precipicio hacia o canón, non? Vese aquí vedes un barracón que xa non existe, pero que, bueno, que temos estas fotos que vou recordar porque nos din como foron as instalacións. Esta é unha foto actual, mesmo pobo, o borde sempre do precipicio, e a zona onde estivo este barracón que xa non existe. E aquí está o barracón, precisamente, o barracón que chamaba a oficina, aquí nunha visita do secretario de Obras Públicas, e este era o vixiante. Bueno, estas son fotos que son xollas que se conservan polos veciños da zona e tamén por algún traballador que os seus devanceiros traballaron nas obras do ferrocarril e el acabou traballando na propia empresa de MZO, noutras zonas da península, pero que se fixo con fotos moi interesantes, históricas, desde logo. E, restos das instalacións desa zona das oficinas que estaban por aquí no alto. O único edificio que queda é este pequeniño, que era o polvorín. O polvorín donde guardaban todos os explosivos para os túneles e as mechas, todo o que significaba o polvorín. Isto é os restos de un muiño de áridos que queda nunha das bocas do túnel 4. Hai tamén quedan restos tamén dunha forxa que había nas bocas dos túneles, que era onde tiñan as instalacións estas complementarias para a construción. E isto é un ladrillo hidráulico e unha peza de cerámica que encontrei eu na prospección da zona, porque toda esta zona onde estaba o barracón derruíuse e agora o que hai son montóns de escombros por ali, que hai un pouco de todo.
Bueno, e vamos a outro tema moi interesante que seguramente moi pouca xente coñece da construción deste tramo, para que vexades como é. Seguimos vendo o profundo canón por donde foi o ferrocarril, que como non había accesos, bueno, vou ler aquí o texto e despois os sigo comentando. Na construción do ferrocarril entre Toro e Correchouso, un continuum de túneles e ante o dificilísimo acceso para o transporte de materiais á vía, construínse 3 teleféricos que atravesaban o canón do río Cabras, 2 que enlazaban con Toro para o túnel do Corno e outro na zona de Correchouso. Os piares onde se asentaron aínda están en pé e son coñecidos na zona como o Cable. Serviron non só para subir materiais de obra, senón que nas 2 cabinas ou caldeiros, que tamén lle chamaban de subida e baixada, foron transportadas persoas vivas e mortas, animais e todo tipo de enseres, é dicir, tamén se utilizou un pouco cando había algunha urxencia desde o pobo de Toro, sobre todo, que era o máis aillado nese momento, pois axudar tamén os veciños, non? Entón, baixaba e subía de todo. Aquí tedes, neste mapa, tedes o percorrido dos 3 teleféricos, un aquí abaixo, que é o máis longo e o que ten máis desnivel. Despois, desde aquí, o sea, desde este lado subían os materiales aquí, non? Desde por un camiño que había aquí antigo, levaban a este segundo, que era desde a oficina, desde ese barracón que vimos, a Ventana do Corno. O sea, levaban os materiales de aí para aí. E despois había outro tamén aquí na zona de... Esta é a zona de Correchouso tamén, sempre salvando o canón do río Cabras. Este, por exemplo, sería o de Correchouso. O que queda son as bases dos piares, pero, bueno, que é moi interesante como patrimonio arqueolóxico, porque xa digo que hai xente que os coñece, pero hai moita outra xente que non sabe o que é, ni se fixan tan siquiera, non? Pois estes son os piares da base do cable do teleférico que iba desde aquí hasta aí, entre dous túneles, non? No de Correchouso. E este é o de Toro, o cable de Toro, que era moi grande. Madre mía. Bueno, que quedan estes restos, quedan os piares, sobre todo do lado máis baixo que do lado máis baixo quedan os piares altísimos e do lado máis alto queda este outro. Aquí vivía unha familia que era encargada de manexar o cable, unha familia que vivía cos fillos ali e todo nesta zona. Os restos, por exemplo, bueno, estes cables desmontáronse. Despois da Guerra Civil desmontáronse e construíuse outra infraestructura que sustituía o cable para o acceso dos materiais, non? E no leito, cando desmontaron os cables, que aquí vedes unha das fotos, cando desmontaron os cables encontramos no leito do río Cabras este trozo de rodamento dun dos cables, que a mí me encanta, é unha peza que, bueno, se non sabes o que é, non che dicen nada, non? Pero, bueno, este é o segundo cable que levaba os materiais ao Corno, e este, bueno, como podía ser, non? Mais ou menos, non? Un cable como os que hai moitos por aí nas zonas alpinas. E, vale, cando se desmontou o cable, despois de recomenzar as obras despois da Guerra Civil, construíuse outra infraestructura que é impresionante, que é o que se chama a pista de... Ali chamase o Marroquí, simplemente, e moita xente pensa que é un marroquí que na construí, pero en realidad foi un enxeñeiro que era Augusto Marroquín, e os carrilanos quedaronlle como marroquí. É unha pista que sustituiu o cable e que vai paralela aos túneles, porque ali o ferrocarril nunca está a simple vista, que vai paralela aos túneles e era para dar servicio de materiais e de obreros e tal ás distintas bocas dos túneles que había por ali. É unha pista que sí que é moi utilizada hoxe en día porque é un paraxe espectacular, a pista está en boas condicións, en realidad parece un castelo medieval, e é coñecida por bastante xente, ainda que últimamente en algún tramo está un pouco deteriorada e non se pode pasar máis que andando, pero é unha paraxe impresionante. Bueno, aquí poño, este é o canón este desde Toro, xa vedes que é impresionante, e, bueno, unha foto que non me acordo de quen copiei, que non é miña, desde logo, a pista do Marroquí, a ruta da epopea e a traxedia das xentes que tiveron que construir nun dos pasos de montaña máis difíciles de España unha vía do ferrocarril
repleta de túneles polos desfiladeiros do sur do Macizo Central. Vital e singular como poucos itinerarios. Este é un itinerario cultural. É natural porque non está interpretado todo o que estou contando, pero que debería serlo. E, bueno, xa, mira, termino bastante ben, porque esta é a nova materialidade do AVE. É dicir, o primeiro viaducto que se construye é enorme, que é este de aquí, ao lado cerca da estación de Ceredelo, é un viaducto enorme, pero é o único. E por detrás vemos, se os fixades, as escombreiras, os terrapléns do trazado do antigo ferrocarril, non? Esta vía ainda non entrou en funcionamento, pero vai a quedar aquí unha zona natural impresionante que vai a quedar abandonada porque o AVE vai a máis profundidade, vai por debaixo do antigo ferrocarril. E logo, pois, bueno, estas montañiñas de escombros que non se están deixando, que algunha xente confunde con castros. E nada máis. Moitas grazas, Nieves.